E eso cos libros obligatorios da escola, tamén che digo. Vos que onda con esos libros? Pois, a verdad, dependía un montón da persona, o sea, da profesora, e de como che presentara esa lectura obligatoria. Claro, xa é un drama que as lecturas teñen que ser obligatorias, pero é que senón non son, hai moitos rapaces que non abren un libro. Porque ao mellor pois na casa tampouco ven aos pais ou as nais ou as aboas ou así ler, que isto é bastante habitual, non pasa absolutamente nada. Entón, pois a escola é un bo lugar para eso. E eu teño que dicir que teño moi bons recordos das miñas lecturas obligatorias. Disfrutábalas. Moi bons recordos, porque me gustaba ler. Era como un momento moi guai. Claro, pero o concepto obligatorio a veces... E vos pasou vos algunha vez de emocionarvos demasiado lendo e chorar? Sí, sí. Iso é heavy, Sí. Eu a veces, pasoume unha vez, tiña que parar de ler para xestionar as emocións. Claro, e deixaba o libro nun caixón unha semana e volvía el despois, cando tiña forza. É que en verdad o libro ten un rollo de que... Claro, as películas xenial e é como o mítico que che fan chorar rápido porque estás, pero que o libro faite imaginar, o sea, estás tendo un mundo interior tan grande e probablemente moi alonxado do que teña Miguel lendo o mesmo libro, porque van ser cousas diferentes. Creo que esa é a máxia dos libros. Claro, e o problema logo de adaptalas a peli, que claro, como cada un montou a súa película o drama, tamén o drama, che digo, porque claro. nunca vai coincidir para todo o mundo igual. Totalmente. É que eu acordome, a primeira vez que chorei lendo un libro que era un meniño, recordo ese momento como por que estaba chorando, sabes? Decir, non ten un sentido. Pero claro, imagínate un cativo lendo que o personaxe morre. Claro. E ti, por que morre, sabes? En plan, era unha cousa que non entendía. Pensei que era o Capital de Marx. Que? Nada. Que bicho? O Capital de Marx, pensei que choraras lendo ese libro. Moi probable. Imagínate un neno de 5 anos lendo Capital. Dan con xón aí. O orixe das especies, sabes? No, a selección natural, que está pasando? Dende aquí é moi importante. Ese periquito. Moi importante animar aos catives e aos non tan catives que nos ven, avisar eso de que hai moito tipo de lectura e que se den a oportunidade de ler. Que isto... E aos pais e nais. Totalmente. Pero hai que sembralo ben. Hai que sembralo ben, non hai que obligar. Non hai que obligar, pero hai que dar exemplo. Eso escoito yo moito a profes nos coles que cando che falan de libros e aos pais e tal, sempre lle din, aínda que custe, se os cativos te ven ler, eles van a acabar lendo. Se te ven andando co móvil, eles van querer andar co móvil seguido. Claro, así pero que... non é unha tarefa que hai que deixarlle só aos profesores e profesoras. É unha cousa tamén que se ten que... Bueno, como a propia ensinanza en xeral, vaya. Ti na casa tes que botar unha man nesa educación, claro, porque senón... Ou incentivar, que era o que vos dicía antes. Eu tiña unha profe que era como, bueno, se te lees o libro, despois falamos un ratiño sobre que che gustou, que non che gustou, se me demostras coliches, se que estuveches interesado ou que fose, pois é un positivito. Vou non ter en conta para a tua nota final. Pero non puntuaba como non obligatorio. Efectivamente. Claro, pero eso é distinto. A min eu creo que eso entra mellor. Exacto. Pode ser. É que eu non sei cal é a tecla que hai que pulsar para eso, pero está claro que non hai que obligar nun sentido estricto e agónico da palabra. É verdad. Sí, claro, que non se un vos castigo. tiñades algún libro así como mítico da infancia? Eu diría que me compraba a miña nai de Gloria Fuertes. Ostra! Sí. Pero da infancia eu estaba falando, eu estaba falando de 5 anos. Eu a traducción en galego do Principiño. Ese libro é precioso. E me parece moi forte, Para mí non me parece para nenos. Pois. Bueno, claro, depende. Metíancho con 8 anos ou así, Eu era máis da toupiña que quería saber quen lle fixera aquilo na cabeza. Sí, calés tamén. Sí. Era mítico ese, Ou de Elmer, acordadevos de Elmer, dun elefante que era de moitos colores. Ai, arcoíris. Jolín, es que é un dos meus libros favoritos e nadie sabe del. Mira, ves, Juan sí que sabe del. É un libro precioso. Precioso. Que forte. Sí. Eu recordo un que bueno, de velo nunha libraría que se chamaba, a portada era literalmente It. ITH, e non é o payaso, é It. No, ya, It de que? It era un dos fillos de Breogán. Sí. E dices, what? E é para nenos. E te guai. conta a historia de como se conquista Irlanda ou se descobre, mellor dito, e tal. E dis, estaba moi ben enfocado para os cativos, e dis, wow, estabas aprendendo literalmente historia. E que iso está genial. Eu acórdome dunha saga que había que era unha pasada, que eu estuvera enganchadísima. É como a versión de los 5 dos nosos pais probablemente que estuveron viciadísimos a esa saga, verdad, Juan? Ves? Que eran os megatoxos. No, que vos acordades vos dos megatoxos? No. Eu dos bolechas e pouco máis. Bueno, os bolechas xa, claro. Por eso.
Pero é que os megatoxos, eu acórdome de lelo, é de Anxo Fariña. Vos sabedes quen é Anxo Fariña? É un ilustrador impresionante e, bueno, evidentemente un narrador de historias tamén impresionante. Era a historia de 4 chavales que tiñan un poder, cada un o seu. Chamábanse Lúa, Faísca, Ruxe e... Ai, como era a outra? Teño apuntado. Algo moi galego. Ninfa. E cada un tiña como o seu poder, non? Pois Ruxe dos animais, Lúa facía conxuros, Faísca era o do lume e Ninfa era do bosque. Entonces, tiñan o toxo tiña unha propiedade se chamaban os megatoxos. E creo que era que tiña unha propiedade máxica, entonces podíalles permitir viaxar no tempo e no espazo. Entonces, a través de historias relacionadas co mundo tradicional galego, pois co mundo tanto das meigas, dos mosteiros, bueno, deste tipo de mundo, sabes? E a través de personaxes icónicos, o sea, que eran catro iconos de personaxes, e tú eras máis de Faísca, outra era máis de Ninfa, e son como os gormitis, pero versión... Sí, se vexo. Sí, é que eu vexo aí vos nenos botándose aos toxos a ver se teñen poderes tamén. No, era o toxo, claro, tiña propiedades máxicas. E despois pero había tiñan... que picarse ou había que... Pois non me acordo, tiño que volver a revisitar. Aquí me imagino en plan picándote toxo. por un toxo e te Caldo. convirtes aí. Mira, eu Caldo. estou segura de que isto vai ter comentarios de xente de Arzúa, porque os megatoxos petaron nun Arzúa que flipas, porque veu hasta Anxo Fariña a firmarnos os libros e a facernos en directo os dibujos dos personajes. Moi forte, eu tiña un crash con Anxo Fariña que flipas, porque que esos libros molaban muchísimo. Os megatoxos. Os megatoxos, sí, os megatoxos. Tiñan adoctrinado. Eu E tiñan unha profe que era super guai que se chamaba Larafuzas, que o seu poder era a intelixencia como concepto. Eran moi guais, tío. Os megatoxos tiñan unha profe. Sí, porque Vale. eran nenos, entonces tiñan Claro. doble vida. A vida de cole e a vida de un cativo normal e corrente, Claro. e a vida de un megatoxo. Tío. Buah, parece moi Que historia tiñan que... buenísima. Sí, pero es que eran flipantes. O sea, eu animamos desde aquí. Eu debinos ler, pois, a empezar como... Tiña 12 anos ou unha cousa así, e eran... Tens que mandar aos teus fillos, Juan, ler estes libros. Sí, sí. Os megatoxos. Pero, aparte, en galego, que, bueno, pues era especial. Pero era ¿no? unha saga, entón, de libros. Sí. Non era só un. Mira, eran había megatoxos varios que van eran ao zoo. no, pues eran os megatoxos e a batalla de Rande. Os megatoxos En serio? e o aprendiz druida. Os megatoxos e tal cousa. Wow. Era super divertido. Pois podemos os megatoxos contra os mequemecos. Oh, sí, Anxo Fariña, por Anxo favor. Fariña, @ Anxo Fariña. Fai aí por un favor. crossover. Sí, por favor, queremos loitar contra os megatoxos. Chulísimo, se non sabedes deles, buscadeos e recomendadeos aos chavalicos así, pois eso, de 10 para diante, que son lecturas super sinxelas e moi divertidas. Que guai. E logo 10 menos, que pasa? Demasiados conceptos. Con 10 menos, Claro, a mellor non con 10 anos comprende. menos, no, eso va a toupa. Ah, Eso a vale. toupa está genial. Vai por etapas todo. Sí, ou no Corazón do Bosque, que era que iba sobre un trasgo nas fragas do Eume, mítico. Es que míticas lecturas de Agustín Fernández Paz, sabes? En plan, era como mítico. Os de Manuel María, Sí. tamén. Que a mí o que me encanta dese home é que escribía pos cativos sin el nunca ter cativos. Eu creo que ese home escribía polas ganas a mellor que... Añorando que quería ter. Sí, porque sí. non sei por que O non no tivo. noso cativo interior, tamén. Sí, eu que Canta se xente di. fai teatro infantil e non ten fillos. Claro, pois é a dominar un código tamén, como outro calquer. Sí, a mellor máis porque eu lo sentía así, porque a mellor é a conexión que tamén teño eu con este home, pero sinto que el vivía moitísimo a realidade dos cativos e se conectaba moitísimo con eles, non? Xa. E a mellor notaba que quería darles tempo, sabes, algo que eles compartiran ou que se divertisen, e por iso eu creo que describía tanto. Tío, que é super importante ter xente que escriba para catives e en galego. E non só hai homes, porque, whatever, as lecturas obligatorias das escolas normalmente son de homes, ou tes unha profe, normalmente muller bastante enrollada, que precisamente colle che manda lecturas de mulleres escritoras, ou senón hai moi pouca representación, e temos unha de escritoras aquí en Galicia que lo flipas, pero para todo tipo de edades, Eu lembro no cole que nos mandaban moitos libros tamén de Marilar Alexandre. Sí, é certo. Claro, eu cando a coñecín como adulto, dixen, no, esta señora fai libro infantil. Non, que esta señora tamén escribe para adultos. E ademais é da academia. Ter unha doble vida. Pero dixen, no, claro, eu tiña de pequeno, eu pensaba que os libros infantís os escribían nenos grandes. Encántame. Sabes,
porque como era posible, no, que mantivesen ese espírito interior e o pudesen seguir traspasando cando se tiñan todas as preocupacións encima do mundo adulto. Non entendía, entón para mí eran nenos. Ou tamén o de dicir libros para catives, sí, son para nenos peques, pero un adulto pode disfrutar moitísimo dun libro infantil, porque están escritos normalmente pois cunha delicadeza, con un tato, con unha sensibilidade, as ilustracións suelen ser algo impresionante, estar super cuidadas, o sea que... Eu vou a decir un libro infantil que a xente non o toma como infantil, pero que foi escrito para cativos, que é O Hobbit de Tolkien, é para cativos, non era para adultos. Eu vemos como un libro para adultos, non con caralladas, pero realmente yo escribía, creo que aos seus fillos ou ao fillo de un editor, algo así. Cando lees sabes que isto é moito máis suave a nivel de descriptivo e todo eso, un libro máis ameno. Pero bueno, non que Tolkien empezou a escribir para os cativos. Sí, sí. E ao final ese libro era infantil. Pasa que tamén, a vos non vos pasa que con perspectiva de anos, libros que para vos no seu momento foron infantiles, de repente revisitádelos e decides: buah, en verdad isto, visto dentro adulto, ten moitísima máis profundidade do que eu, claro, era consciente cando era cativa. Claro, pero eso pasa con todo. É dicir, ahora que eu penso, non, o Principiño, por que é tan filosófico? Sabes, en plan, por que se pensa tantas cousas? Por que o raposo dá tantos pensamentos, sabes? É dicir, Claro.